O Centro do Viño da Ribeira Sacra, en Monforte, levará a cabo o próximo venres 10 de xaneiro unha cata comentada con viños da Ribeira Sacra que foron premiados durante o pasado ano ou distinguidos con puntuacións altas en guías de referencia. A actividade terá lugar a partir das 8 da tarde e estará dirixida polo enólogo Alfonso Losada Quiroga. Trátase dunha cata cegas na que finalmente se desvelarán os viños probados. É previsible que poidan estar presentes algúns caldos destacados no pasado ano pertencentes á subzona de Chantada. De todos os xeitos, se o queren comprobar, poden inscribirse nesta actividade ata o vindeiro venres ás 2 da tarde. O prezo é de 20 euros por persoa. Para anotarse ou obter máis información sobre esta actividade, as persoas interesadas poden chamar ao teléfono 982 10 53 03 ou acudir directamente ao mencionado centro. Os asistentes a esta nova cata poden aproveitar para visitar a exposición colectiva de artistas da Ribeira Sacra, na que expoñen unha pequena mostra das súas obras pictóricas dous creadores da comarca chantadina como son Xosé Randolfe e Primitivo Lareu.